Ai, que me mato aquí con esta postura. Ai, bueno, benvidos a miña canle. Hoxe, como algunhas persoas me dixechedes que queríades ver como estaba o meu aguacate, pois quería facer este vídeo así como actualización. E ademais, pois quería contarvos algúns dos cuidados que eu coñezo. Eu non son ninguna experta, pero bueno, por experiencia propia e polo que lín, pois algo sei. Así que, bueno, hoxe vos ensino o crecemento e algúns cuidados. Bueno, como vedes eu teño dous aguacates. Este ten 2 anos e medio e debe medir polo... estará nos 2 metros. Este de aquí ten 2 anos, non sei se chega aos 2 anos. Sei que ten menos meses que este, pero que tampouco é tanta diferencia de idade. E si que de altura hai moitísima. Este non chega, creo que non chega ao metro. Ese de verdade que este enorme. Así que non todos os aguacates crecen ao mesmo ritmo. Eu teño estes dous aguacates, a pesar de que eu sí que intentei xerminar moitísimos osos, porque non todos os osos acaban xerminando. Ademais, os aguacates son unhas plantas que como que teñen moita facilidade para pudrirse. Por exemplo, moitos dos osos que eu intentaba xerminar se me pudriron. Ai, que me quedo sin... E que estou aquí nunha postura como entre esto, bueno, vale. Entón é unha planta que sí que necesita auga, pero é mellor que quede corta de auga que teña de máis. Por eso de que se pudren facilmente. E ademais é necesario que as macetas teñan buratos e que se filtre moi ben a auga polo mesmo motivo. Eu, por exemplo, rego os meus aguacates unha vez a semana. Sí que é bastante abundante, pero eso, sen pasarse de regar. Vale, outra cousa que vos veño contar é que son bastante quisquillosos á temperatura. De feito, se estiveses nunha maceta fora, seguramente os tiñes que levar pa casa, o sea, meter na casa. Ou se os deixas fora meter, bueno, porlle unha manta térmica destas que hai, porque son bastante, eso, bastante quisquillosos ao frío e ademais o calor. Por exemplo, todas estas folliñas, bueno, vou acercar. Como vedes estas folliñas así, que teñen a puntiña marrón, porque o sol lles deu directamente, bueno, pois queima un pouquiño as follas, ou por falta de humidade. Entón, o que se pode facer é botarlle un fis nas follas, ou botar un pouco máis de auga, pero iso, como non é recomendable regalos demais, pois un flis e xa estaría. E despois, con respecto a que entre a luz do sol directamente, por exemplo, no verán poño os aguacates na cociña porque temos o patio de luces, o sea, non ten luz directa, entón aí normalmente moi ben, pero en canto os poño aquí, pimba. De feito, foi poñelos aquí os dous, e xa teñen o marronciño os dous. Este é o que vos dicía do sol, que están queimadiñas do sol, porque sí que se nota que están como moito máis arrugadas, como que se ve que están queimadas. E estas é máis de, ou me parece a min que é máis de falta de auga. Eu polo que teño lido, o mellor lin onde non era, pero bueno, por agora vai funcionando. Vale, outra cousa que vos quería comentar é como van crecendo. Así é como estaba o aguacate grande en novembro do ano pasado, o de atrás é o pequeno, e a partir de aí empezaron a caer todas as follas de abaixo, como vos vou dicir agora. O que lle pasou a este foi que lle empezaron a caer todas estas folliñas de aquí, e quedaba solo de arriba, e seguía crecendo, e saían follas novas e caían as de abaixo. O sea, estaba como palmera, e en canto seguía crecendo, caían as follas que estaban debaixo. Entón, por iso ten todos estes buratiños que ten por aquí, que foron as follas que houbo e que foron caendo. O sea, a maceta estaba chea de follas porque lle ian caendo cada vez que ia crecendo un pouquiño. Entón, sempre quedaba como palmera. Este aguacate, ata fai pouco, solo tiña estas folliñas de aquí, como vos dixen, as demais foron caendo, e fai uns meses empezaron a sair estas ramiñas, por aquí, que lle brotaron dos buratiños onde antes estaban as follas.
A verdade é que ata fai uns meses tiña que porlle aquí un paliño para estabilizar o aguacate porque estaba que se caía para os lados. Pero bueno, dende que ten as ramiñas a verdade é que está bastante estabilizado e creo que o talo está máis gordo. Pero eso, antes solo estaba isto, estaba como un palo enorme con follas arriba de todo. Vale, outra cousa. Ui, que se me cae. Outra cousa, as follas ao principio saen así, o sea, como moi firmes, verdes clariño, e despois convértense en algo así, que está como máis arrugado, e sigue estando verde clariño, pero non tan clariño, e despois xa comezan a arrugarse enteiras e por ser moito máis escuras. E moito máis grandes, por certo, porque mirade, esta de aquí, esta é a miña man. Bueno, cas follas que lle foron caendo, a verdade é que se empezou a tapar todo e xa vin que o de que o oso tiña que estar fora, pois supoño que será nos primeiros meses, porque agora xa é totalmente raíz. Bueno, a terra que lle puxen é a mesma que puxen nos anteriores vídeos, solo que, bueno, pois fun poñendo máis porque, bueno, tamén tiven que cambiar de maceta varias veces. Esta debe medir como 30 centímetros de diámetro, é bastante grande, pero era necesaria. De feito, debería subir un pouco máis o nivel da terra para que teña máis sitio a raíz para crecer. E despois este, pois o mesmo. Cando o plantei aquí sí que valía esa altura de terra, pero agora sí que tería que poñer un pouco máis. Esta debe ser de pouco máis de 20 centímetros de diámetro. Bueno, igual que no outro vídeo, para que vexades un pouco a altura do aguacate, eu mido 1,64, estou descalza, e o aguacate chegame por aí, o sea que, sí, serán 2 metros, máis ou menos. E nada, aquí sigue, menos mal. Sí que é certo que como que empezou a crecer moitísimo hacia arriba, pero fai un tempo, dende que empezaron a sair as ramiñas estas, que non crece máis, menos mal, porque non me daba a casa. E outra cousa é que eu non lle puxen, o sea, non lle fun podando nada, lin que ata os 3-4 anos non había que podalos, pero bueno, eu supoño que será máis por altura que por a idade do aguacate, porque este entendo que non haxa que podalo, pero bueno, este xa ten unha altura. Eu non sei que lle fago para que creza tanto. Cantarle. E outra cousa é que os aguacates adoítense podar para que non creza tanto a árbore e lle poidas chegar os froitos. Os froitos creo que tarda entre 8 e 10 anos en sair, o sea que podemos seguir esperando. Pero bueno, que xa ten 2 anos, a ver se non morre agora. Bueno, pois ata aquí o vídeo, espero que vos gustase ver a estas dúas maravillas, ou tres, é broma, a estas dúas maravillas. Bueno, como vedes están enormísimos, este non tanto, pero este está, bueno, é un señor aguacate. E nada, como no vídeo anterior, a ver se siguen crecendo, pero non tanto como para que teñen que estar por aínda. E nada, o aguacate a verdade é que é unha planta que con isto do frío a verdade é que é máis cómodo telo en maceta para podelo mover dentro e fora, ou por el tema do sol podelo cambiar de sitio. A verdade é que para min pareceme que é máis cómodo así, ademais de que non teño finca, así que non podo plantar en ningún lado, pero bueno, esa é outra cousa. E nada, que sigan crecendo e xa vos ensinarei o ano que ven como siguen. Se tedes algunha dudiña, eso, non son unha experta, pero bueno, algo o mellor podo responder. E nada, que moitas gracias por ver este vídeo neste plano tan bonito.